7 dos 8 detidos esta semana no marco da última operación contra o tráfico de drogas realizada no Salnés pasaron hoxe a disposición xudicial. Todos quedaron en liberdade. Entre tanto, a Policía Nacional daba tamén hoxe detalles desta investigación. As pesquisas vinculaos co alixo de 120 kilos de cocaína que foi intervido no porto de Marín. Que tal saúdos, ademais, os axentes incautaron equipos profesionais de mergullo. Vémolo de contado despois dos titulares. Vilagarcía dille adeus do seu rueiro o franquismo. O pleno desta tarde aprobou o cambio de nome de varias rúas da cidade. Esta mañá, coincidindo con esta eliminación dos nomes franquistas, visitaba a cidade a directora xeral de Memoria Democrática do Goberno Central. A Corporación Municipal boirense aprobou na última sesión plenaria o proxecto para rehabilitar a Casa da Cultura Ramón Martínez López. Cun investimento de preto dos 4 millóns de euros, a actuación suporá a reforma integral deste espazo para convertelo nun auditorio polivalente con proxección de futuro. Xornada de emprendemento musical en Ribeira. O Auditorio Municipal acollía esta mañá un novo Demo Day de emprendemento musical organizado pola Fundación Paidea, Asociación de Loa e a Escola de Organización Industrial. A xornada comezou coa emisión en directo dun programa de Radio 3 coas actuacións de Ferla Mejía, Catuxa Salón, Tanxugueiras e Triángulo de Amor Bizarro, entre outros. O Día das Letras Galegas, Vilagarcía acollerá un gran mercado de segunda man, chamase Vilavela. En el poderemos atopar produtos de todo tipo, dende roupa a baixelas, pasando por bicicletas ou libros, somando 85 postos. Vai estar instalado ao longo de toda a xornada na Praza da Verdura. E continúa en marcha a campaña para captar voluntariado de cara á celebración do Mundial Multiesport en Pontevedra, que vai ser do 21 ao 29 de xuño. Xa hai 300 persoas inscritas, pero o obxectivo é acadar as 350 para poder cubrir correctamente as 1.700 quendas previstas. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Sete dos 8 detidos esta semana no marco da última operación contra o tráfico de drogas realizada no Salnés pasaron hoxe a disposición xudicial. Tras prestar declaración ante o xulgado de instrucción número 2 de Vilagarcía, que dirixe a investigación, todos quedaron en liberdade. Tres deles, iso sí, terán que comparecer no xulgado de xeito mensual. Segundo fontes oficiais, ninguén solicitou outro tipo de medidas pros detidos. A causa séguese por tráfico de drogas e por pertenza a organización xudicial, aínda que este último delito sopra algún dos investigados. Bueno, mentre se producía o paso a disposición xudicial dos detidos, a Policía Nacional daba detalles desta investigación. As pesquisas vinculaos co alixo de 120 kilos de cocaína que foi intervido no porto de Marín. Ademais da droga, os axentes incautaron equipos profesionais de mergullo. Empregaban estes dispositivos para propulsarse rapidamente baixa auga e poder acceder aos fardos ocultos nos buques. Estes dispositivos coñecidos como Sea-Scooter foron intervidos pola Policía Nacional na última operación contra o tráfico de drogas nas Rías Baixas. Trátase de propulsores subacuáticos que permiten desplazarse a altas velocidades baixo a auga. Eran empregados para recuperar a droga agochada nos cascos dos buques. Son como tipo motoacuáticas pero submarinas que se utilizan para el buceo y se utilizan para la aproximación al barco para solo realizar una inmersión y sacarla fuera de la zona de control del puerto, pues vienen preparados los fardos con anillas para que se sujetan al propio aparato y son extraídos del barco de una sola vez. Las organizaciones están explorando nuevas vías para importar. Hay organizaciones especializadas en narcolanchas y otras organizaciones que, como la que acabamos de desarticular, que están intentando abaratar costes y buscar vías de importación
más baratas y con la implicación de menos personas relacionadas con la implicación, e así conseguir tamén maior estanqueidade en el grupo. Neste caso, a cocaína foi localizada nun buque que atracou no Porto de Marín o pasado 21 de febreiro. En concreto, eran 120 kilos repartidos en 4 fardos. Estaban agochados nun dos habitáculos de refrigeración do barco, baixo a liña de flotación. Las grandes navieras que transportan mercancías legales entre Sudamérica y España no están vinculadas en ningún momento, pensamos, y esa introducción de mercancía en un barco que hace la ruta transoceánica se produce en el origen, donde se mete la droga, por 2-3 buzos. Se produce la extracción de la droga pues por una organización que tampoco requiere unos grandes medios. Estamos hablando de medios muy especializados y grandes expertos en la materia, pero no grandes infraestructuras ni gran logística para la extracción de la droga. O operativo permitiu tamén a detención de 8 persoas esta semana na comarca do Salnés. O grupo galego xa estaba a ser investigado pola Policía Nacional e finalmente puideron relacionalo coas persoas que trataron de recuperar a droga do barco. La adaptación de los medios que tenemos a la realidad que necesita el narcotráfico. En este caso, buceadores en Galicia les tenemos súper especializados. Ya se dediquen al negocio legal o alguno que se nos desvíe y aproveche esa especialización para dedicarse al narcotráfico. Pola súa banda, o subdelegado do Goberno puxo en valor o traballo realizado polos axentes. Y la cuestión fundamental es que una vez aprendido el alijo correspondiente, alguien de la Policía Nacional decidió que había que investigar más, que era interesante saber, no solo aprender ese alijo, sino saber cuál era el mecanismo pues de llegada a Europa de ese alijo. Y bueno, pues por lo tanto, aproximarse en términos tecnológicos a esa frontera tecnológica de los delincuentes. A operación dirixida polo xulgado de instrucción número 2 de Vilagarcía continúa aberta e non se descartan novas detencións. Seguimos con máis asuntos. Vilagarcía dille adeus do seu rueiro o franquismo. O pleno desta tarde aprobou o cambio de nome de varias rúas da cidade. A rúa Conde Vallellano pasará a ser Clara Campoamor. Rivero de Aguilar pasa a ser Laureano Gómez Paracha e Fariña Ferreño será bautizada como Maruxa Mayo. Ademais, General Yagüe pasa a denominarse Luis Pando. Esta é a que está a suscitar máis división porque tanto a familia do xuiz como os colectivos a prol da memoria democrática pois non lles acaba de gustar a localización escollida para el. Trátase dunha vía entre a banca Sardiñeira, pero eles reclaman unha no centro da cidade. O cambio de denominacións foi aprobado esta tarde no pleno nunha sesión que foi aprazada ata en 2 ocasións polo falecemento de senllas persoas próximas ao goberno local. Esta mañá, coincidindo con esta eliminación dos nomes franquistas do rueiro de Vilagarcía, visitaba a cidade a directora xeral de Memoria Democrática do Goberno Central. Logo de estar ao carón do monumento das víctimas do franquismo situado na fosa común do cementerio de Rumiáns, felicitou o goberno local pola eliminación da cidade dos últimos vestixios da ditadura. Todos los ciudadanos y ciudadanas de esta ciudad se pueden sentir honrados, bueno, pues con su equipo de gobierno y con que su equipo de gobierno, bueno, pues esté haciendo lo que se hace en democracia, ¿no? Que es quitar los honores, bueno, pues a personajes que lo que hicieron fue, bueno, pues asesinar y, bueno, pues instaurar una dictadura en este país que duró demasiados años y, como ha dicho el alcalde, bueno, pues se tarda porque, bueno, pues quizás se deberían de haber quitado antes los nombres en todo el callejero de España, pero nunca es tarde. Yo creo que hay que estar, como digo, honrados. Y hoy cumplimos también con una obligación que tenía esta ciudad con la memoria y con las personas que fueron víctimas de una dictadura y asesinados. Hoy, por fin, en el Pleno Municipal, porque hay un acuerdo mayoritario para por fin retirar de nuestras calles algo que, como decía, ya debería haber estado retirado, pues que en nuestras calles sigamos teniendo nombres como General Yagüe, como Almirante Fontán, pues desde luego no es algo digno para una ciudad como la nuestra.
A Corporación de Boiro aprobou na última sesión plenaria o proxecto para rehabilitar a Casa da Cultura Ramón Martínez López. Cun investimento de preto dos 4 millóns de euros, a actuación suporá a reforma integral deste espazo para convertelo nun auditorio polivalente. A recreación deixa ver o resultado final da rehabilitación integral da Casa de Cultura Ramón Martínez López. Trátase, sen dúbida, dun dos proxectos de estrela do Executivo local para o presente mandato, que posibilitará a modernización dun espazo clave para a vida cultural e social de Boiro. O actual edificio é do ano 1988, ten 37 anos, que cumpleu con creces o seu contido durante estes 37 anos, e agora o que estamos facendo é construindo un edificio para outros 40 anos a futuro, non? Boiro, desde o ano 88 hasta a actualidade, creceu non só en población, sino en actividades culturais, multiplicándose por 20, e agora necesitábamos este tipo de instalación para darlle un plus añadido, non? A actuación cun orzamento de preto dos 4 millóns de euros, financiados polo Goberno do Estado a través dos fondos do Programa de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos, permitirá a ampliación do actual auditorio, que pasará a dispoñer de 535 prazas. Un auditorio que nestes momentos se nos quedaba moi pequeno, un auditorio que conta con 284 butacas e que depois da reforma vai a pasar a ter 535. Non só importante o aforo, porque vamos a ter máis aforo, sino tamén o que é a propia instalación na cal nestes momentos nos víamos mermado para ter diversas actuacións, aquelas actuacións de gran nivel que neste momento non podíamos albergar porque Boiro non tiña ningún local específico para poder albergar. Con este novo auditorio pues vamos a poder albergar todo tipo de actuación, sobre todo tema teatrais. Pero a obra en sí será moito máis ambiciosa, xa que contemplará tamén a renovación integral da biblioteca, que incluirá unha sala de estudo e unha ludoteca, así como a reforma da área administrativa do edificio. A actuación incluirá ademais a mellora da accesibilidade ao inmoble, mellorando a eficiencia enerxética. Unha vez aprobado o proxecto en pleno, a intención do Executivo pasa por poder licitar canto antes a actuación, para poder iniciar as obras xa a finais deste ano, e que poida estar rematada xa para finais de 2026. A Deputación da Coruña licita as obras de renovación da capa de rodaxe do derradeiro dos treitos da estrada provincial de P1105 que une os municipios de Noia e Boiro, concretamente nos puntos kilométricos 14, 31 e 15, 603, o seu paso por este último termo municipal. Ademais da mellora da estrada, a actuación levará aparellada tamén a roza das marxes, a apertura de cunetas e o fresado das interseccións da vía con outros viais. O proxecto tamén inclúe a reubicación dun paso de peóns e a renovación da sinalización horizontal e vertical. Este investimento súmase ao 1,5 millón de euros investidos pola Deputación da Coruña nos últimos anos nesta estrada para a renovación integral do seu firme, o tratarse dunha das principais vías de vertebración entre as comarcas do Arbanza e Muros e Noia, no que se rexistra un elevado volume de tráfico co paso duns 4.500 vehículos ao día. A Confraría de Aguiño sementou 1,5 millón de unidades de ameixa babosa nas súas autorizacións aportados pola Xunta de Galicia. Na sementeira participaron o propio conselleiro do Mar e a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, así como a delegada da Xunta na Coruña. A Consellería do Mar e as confrarías seguen a dar pasos para incrementar a produtividade dos bancos marisqueiros. Desta volta, o Pósito de Aguiño sementou 1,5 millón de unidades de ameixa babosa, nunha superficie de aproximadamente 30.000 metros cadrados nos bancos do Castro e o Carreiro. Estar agradecidos, como non, á Consellería do Mar que nos pode axudar e que realmente isto vai destinado para un bo fin, que é poder ter a mesa aí e poder que siga avante tanto non solamente o que é o recurso, sino tamén como non o noso traballo, non? Nós temos que defender a uñas e dentes e sabendo como está o marisqueo, pois claro que sí, é moito agradecer, e con esta subvención que temos anualmente, pois é un impulso moi grande, porque lle dá un aporte a nosa playa, dalle un aporte moi bo, porque non é que vaya a ser de que encha a playa de Meixas, non, o feito é de que sempre axuda a ser un aporte a de que lamentablemente a pouca que temos na playa ou a pouca que temos na nosa ría da Arousa, pois axudalle sempre algo. O propio conselleiro do Mar, acompañado pola directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Marta Villaverde, e a delegada territorial Belén do Campo, desprazouse a Aguiño para participar na solta de semente. Creemos que en ese plan de
marisqueo que temos diseñado desde a Xunta de Galicia. Entran tamén estas resembras, estas axudas que facemos para resembrar, en este caso vai ser cerca de 1,5 millón de exemplares de ameixa babosa que se van a depositar aquí na cofradía de Aguiño, e por lo tanto creo que é un paso máis co cual intentamos, pois, como non, un sector que é tan fundamental e tan importante para todos nós, pois que siga existindo. Ademais da posta a disposición da ameixa cun investimento próximo aos 30.000 euros, a Consellería destinou nos 2 últimos anos preto d'1 millón de euros a actuacións de mellora das condicións do sector en Ribeira, como a mellora da cuberta da sede da Confraría de Aguiño ou o reforzo da accesibilidade no Porto de Palmeira, entre outras. O cemiterio de San Martiño de Meis acolle este sábado un acto centrado no uso do galego nos Campos Santos. Ampliamos despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O alumnado de Pontevedra comezou hoxe a defender o resultado das investigacións científicas que realizaron durante o curso. Celebrouse a primeira xornada do Ponte Ciencia, que ten como escenario a Facultade de Enxeñería Forestal da cidade. Este ano presentáronse 34 proxectos de investigación realizados seguindo o método científico e son froito do traballo levado a cabo tanto por centros escolares de primaria e secundaria como por familias que se animaron a participar deste certame cos seus proxectos. Este sábado celebrarase a entrega de premios e coñeceremos as investigacións gañadoras. O cemiterio de San Martiño de Meis acolle este sábado un acto centrado no uso do galego nos Campos Santos. Trátase dun estudo elaborado por Ana Belén Vázquez que desta volta centrase no uso do noso idioma nos distintos cemiterios deste municipio. Hai uns meses xa presentara un traballo centrado nesta materia sobre os de Ribadumia, de onde ele é natural. O acto terá lugar ás 7:30 da tarde. Aproveitarase para descubrir unha placa conmemorativa. A continuación, xa no local social de San Martiño de Meis, vai-se inaugurar a exposición Palabra e Memoria, unha mostra onde se recollen datos e imaxes deste estudo. O 17 de maio esta exposición trasladarase á finca de Parga, onde terá lugar a romaría que organiza o Concello de Meis polas letras galegas. Este proxecto nace como un estudo científico, numérico, por dicilo así, de reconto do uso do galego nos cemiterios, pero despois ten unha vertente social moi significativa, que é non quedar aí e, a partir do estudo desas cifras, buscar aumentar o uso do galego no ámbito funerario, que é en moitos concellos ridículo tendo en conta a cantidade de veciños e veciñas galegofalantes que hai, na maioría deles unha gran porcentaxe, pero que non se traslada cando se hai que despedir dos seres queridos. Este sábado convidamos a todas as familias, a todas as familias que quixeron participar, que ela identificou e ten un estudo de que teñen os seus epitafios e as súas lápidas en galego, e vamos a facer un acto dun descubrimento dunha placa no cementerio de San Martiño ás 7:30, e logo nos vamos a trasladar ao local social de San Martiño, donde se vai abrir a exposición, e vamos a ter ali un pequeniño acto coas familias que vayan a asistir. Falando das letras galegas, o Pazo de Goiáns volverá a acoller este 17 de maio a Romaría das Letras. Da man da Asociación Cultural Barbantia e o Concello de Boiro desenvolverase un amplo programa cultural durante toda a xornada que xira ao redor da tradición oral das cantareiras. A Romaría das Letras dará comezo o sábado 17 de maio ás 11:30 da mañá no Pazo de Goiáns. Ademais, os numerosos colectivos que exporán as súas creacións na feira artesá e literaria haberá durante toda a xornada obradoiros, espectáculos e actividades para poñer en valor a nosa tradición. Comezarán a mediodía coa actuación de varios grupos de cantareiras que darán paso ao xantar popular. Pola tarde terá lugar o acto institucional con varias presentacións literarias. Nas presentacións literarias para festexar e homenaxear as cantareiras nas nosas letras e o seu legado, pois contaremos coa presenza da escritora Celia Díaz e o seu libro A Boa canta como a Catovía, ilustrado por Alba Santa e editado pola editorial Galaxia. Tamén estará connosco o filólogo e escritor ribeirense Carlos Callón, que virá a contarnos a importancia da transmisión oral na nosa literatura e a falarnos do seu libro Máxicamente bella e eternamente nova, a literatura tradicional,
galega. A continuación desenvolverase unha visita teatralizada ao Pazo e a xornada rematará cunha exhibición de baile galego e o concerto de Carmela en Nunca é tarde. Este ano con unha novedade, como ben sabedes, temos sempre unha representación cun grupo que fai aquí, os Quinquilláns, que fan unha representación do que foi o Pazo. Pois este ano queremos levar esa parte de representación da historia do Pazo de Goiáns para os nenos, un pouco máis infantil, e temos acompañarános ese día da compañía Talía Teatro, Marta Ríos, que está facendo unha representación que se estreará por primeira vez nas Letras Galegas a partir das 5 da tarde e que será unha visita guiada, teatralizada, pero un pouco máis específica e de cara aos cativos. Estaremos todo o día con música tradicional, con diferentes eventos e terminaremos, como non pode ser de outra maneira, con Carmela, con un gran concerto ao redor das 7:30 da tarde, según vayamos desenvolvendo a xornada, para facer esa festa final de Letras Galegas, como se merece, non? Con algo tradicional. Dende o Concello animan aos veciños a participar na romaría ataviados con traxes tradicionais galegos. E o Día das Letras Galegas, Vilagarcía acollerá tamén un gran mercado de segunda man. Chámase Vilavela, en el poderemos atopar produtos de todo tipo, dende roupa, baixelas, pasando por bicicletas ou libros, sumando en total 85 postos. A proposta nace dun grupo de particulares co apoio do Concello. Vai estar instalado este mercado ao longo de toda a xornada na Praza da Verdura. Se o 17 de maio, logo de celebrar as nosas letras galegas, non teñen plan, poden achegarse ata a Praza da Verdura de Vilagarcía. Dende as 11 da mañá e ata as 9 da noite, ali van instalar Vilavela. Trátase da primeira edición dun mercado composto exclusivamente por produtos de segunda man. Desde ropa, juguetes, menaje, decoración, todo tipo de mobiliario incluso, libros también. Y nada, para promover un poco la economía circular, el reciclaje, el consumo responsable. Y que creo que es bastante interesante que Vilagarcía se una a este tipo de movimiento. Porque a iniciativa busca fomentar entre a veciñanza esa filosofía de darlle unha segunda vida ao que outros xa non precisan, fomentando un consumo responsable. Pretende tamén que sirva de exemplo para os máis novos que tamén están implicados neste mercado. Hoy en día que vivimos en unha sociedad con mucho consumismo, fast fashion, y pues a los niños, a la gente de mi edad, que la animo a venir porque es una oportunidad muy divertida, sobre todo para que nos beneficie a todos y pues que para pasarlo muy bien, que está muy guay y que os animéis a participar, no porque ya está todo completo, pero por lo menos a venir. A actividade xurdiu da iniciativa dun grupo de particulares colleitando axiña un gran éxito ata completar os 85 postos disponibles, conto co apoio do Concello. Algo que ao mellor estamos acostumados a ver en países de Centro Europa, en outros lados con asiduidade, algo que se fai dende fai moitas décadas en moitos sitios, pero que, polas circunstancias que sexan, ata agora non chegou este estilo de evento aquí. O mercado conta tamén cunha parte solidaria porque nel participan 4 ONGs con cada en seu posto. Son a Fundación Andrea, a Protectora de Animais de Vilagarcía, a Fundación Amigos de Galicia e a Asociación Galega de Linfedema. Máis asuntos. O Auditorio Municipal de Ribeira acollía esta mañá un novo Demo Day de emprendemento musical organizado pola Fundación Paideia, a Asociación de Loa e a Escola de Organización Industrial. A xornada comezou coa emisión en directo dun programa de Radio 3 con actuacións de Ferla Mejía, Catuxa Salón, Tan Xugueiras ou Triángulo de Amor Bizarro. O Auditorio Ribeirense foi o escenario esta mañá do acto de clausura do programa formativo Coworking Interrimos, Emprendemento e Música de Raíz, que se veu desenvolvendo dende o pasado mes de novembro, baixa a organización da Fundación Paideia, a Asociación de Loa e a Escola de Organización Industrial. Na proposta participaron uns 20 proxectos musicais de diferentes localidades galegas, que grazas a esta oportunidade tiveron tempo de formarse con sesións presenciais, online e titorías individuais con profesionais do sector. Durante 5 o 6 meses, con una selección de 18 artistas de música de raíz galegos y galegas,
se han estado dando unas formaciones para que sus proyectos sean más sostenibles. ¿Qué quiere decir esto? Que el músico se dedica a componer, se dedica a tocar, se dedica a preparar sus directos o sus repertorios, sus discos, pero las competencias para que ese proyecto sea mejor ubicado en el mercado, pues muchas veces no las tienen. Quiero decir, en el área legal, derechos de autor, propiedad intelectual, cómo lanzo mi EP, cómo lo distribuyo, cómo lo monetizo mucho mejor, cómo hago el estilismo, un dossier de fotografía. Es decir, tener un proyecto mucho más armado con el asesoramiento de profesionales de la industria musical que llevan ya una experiencia enorme y se intercambia ese bagaje y esa sabiduría a los nuevos artistas. Dende o Concello de Ribeira destacaron a importancia de poder acoller hoxe esta xornada de clausura, unha oportunidade única para poder disfrutar da creatividade e o talento musical emerxente en Galicia. Para nós é un honor e estamos totalmente agradecidos á Fundación Paideia por traer aquí o Interritmos, porque é un festival, unha mezcla de tutoría e a vez de música e de poñer en valor a cultura tanto local como de atraer a cultura andaluza, porque fan unha mezcla entre artistas que nos parece moi interesante. Levábamos tempo traballando con eles a través de Deloa, do GDR da nosa zona, e conseguimos que viñeran aquí. Estamos orgullosísimos e para nós é un placer. Entre as actividades programadas para a clausura, se cadra unha das máis destacadas foi a emisión en directo do programa de radio Hoy Empieza Todo, en Radio 3, no que se presentou o tema grupal grabado por todos os artistas participantes na formación, no que tamén colaborou o cantante Toñito de Poi. O programa contou tamén coas actuacións de Ferla Mejía, Catuxa Salón, Tanxugueiras ou Triángulo de Amor Bizarro, entre outros convidados especiais. Seguimos en Ribeira porque a cidade acollerá o vindeiro 24 de maio unha nova xornada gastronómica denominada Chopo Saleiro e que terá o chopo como principal protagonista. A actividade está organizada pola Asociación de Veciños Rúa do Sal en colaboración co Concello de Ribeira e a lonxa da localidade. A Asociación de Veciños da Rúa do Sal, en colaboración co Concello de Ribeira, celebrará o próximo sábado 24 de maio unha festa gastronómica que terá o chopo como prato principal. O Chopo Saleiro pois é unha celebración pois iso que pon que pois no punto, non, o chopo como produto importante que chega aquí a lonxa de Ribeira, pero tamén pois como unha festa cultural, non? Porque a gastronomía e a cultura pois están íntimamente relacionadas. No evento, que estará amenizado con gaitas e pandeiretas, repartiránse 3 tipos de tapa. O arroz negro con chopo, outra vai a ser a empanada de chopo e outra vai a ser o chopo guisado. O plato fuerte é o choco, evidentemente. A parte das tapas que temos nos nosos locales, que eso xa vai incluído na consumición e tal, pois a quen queira pode comprar a tapa do chopo. As tapas terán un prezo de 5 euros. Todo recadado ese día será donado ás asociacións Callejeros Barbanza, Safe and Ángel e a Los Olvidados de la Perrera de Ribeira. Os nosos clientes tamén son mariñeiros, moitos, dedícanse ao mar e todo o que conleva, entón queremos promocionar o seu produto e de paso pois beneficiar o noso produto tamén e de paso pois axudar as asociacións estas, os perritos e tal, que tamén necesitan unha mansiña e de paso, pois pasalo todos moi ben, gracias á colaboración do Ayuntamiento e de varios provedores que temos aí que tamén nos van a axudar un pouquiño, a Cofradía de Pescadores, a lonxa de Ribeira, todos nos axudan un pouquiño e esperamos ter unha primeira edición que sala moi ben para repetila outros anos e crear aquí a nosa marca Rúa do Sal. Máis asuntos. Continúa en marcha a campaña para captar voluntariado de cara á celebración do Mundial Multiesport en Pontevedra. Será do 21 ao 29 de xuño. Nestes momentos, a oficina que dirixe o voluntariado conta xa con máis de 300 persoas inscritas. O obxectivo é acadar as 350 para poder cubrir correctamente as 1.700 quendas previstas. Xa son máis de 300 as persoas inscritas como voluntarias para a organización do Mundial de Triatlón Multiesport en Pontevedra. A cita, que reunirá milleiros de deportistas na cidade, celebrarase do 21 ao 29 de xuño. A tremenda implicación da cidade, dos veciños e das veciñas. Para mostra un botón. Esta proba realízase gracias ao esforzo coordinado de moitísima xente, por suposto do equipo de deportes do Concello de Pontevedra, pero unha pata fundamental é o voluntariado. Un voluntariado
preparado, formado, coordinado. Dende a Oficina de Voluntariado de Pontevedra sitúan nas 350 persoas necesarias para atender o evento. Para animar a xente a inscribirse, hoxe instalaron unha carpa informativa na Praza do Concello. Nuestra idea siempre fue llegar a los 350, normalmente pues se llega a los 400 o 400 y pico, y basándonos un poco en esas obligaciones de turnos, ¿no? Os voluntarios recibirán unha formación obrigatoria a pouco máis de 40 días para a celebración desta importante cita internacional. Dende a oficina traballan arreo para organizar as tarefas que levarán adiante estes voluntarios. Proponiendo pues un mínimo de 3 turnos en los días de competición, y que bueno, que la mayoría pues apunta a 4 o 5 y algunos más, ¿no? Entonces nada, lo que son las preguntas que hemos hecho de momento, incluso pues damos la opción de qué área le gustaría estar, 3 prioridades en el área que quisiera colaborar, y después pues incluso les damos la otra opción de estar con amigo, pareja, padre, madre, bueno, y son 3 variables para configurar pues ahora mismo máis de 1.700 turnos. En canto ao perfil dos xa inscritos é variado. A maioría teñen entre 14 e 20 anos, aínda que tamén hai persoas que superan os 70. Moitos xa teñen experiencia en probas deportivas anteriores. Tamén os hai que chegarán acompañando os deportistas. Americano, australiano, brasileño, colombiano, bueno, hay ya mucha gente que está viniendo, canadienses, bueno, hay gente que es un poco lo de siempre, ¿no? Gente que viene a acompañar o a participar y quiere ser voluntario los días que no participa, o incluso pues ver a su pareja o a su amigo que va a participar y puede estar ahí ayudándole y colaborando como voluntario. As persoas interesadas en formar parte do evento poden inscribirse de forma presencial na sede física da Oficina de Voluntariado, situada en Benito Corval, ou a través do correo oficinadevoluntariado@gmail.com. Tamén no contacto telefónico 606 119 915. Poden facelo ata principios do mes de xuño. Ribeira volverá a marchar contra o cancro o día 24 deste mes de maio. A andaina organizada pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro agarda reunir a máis de 700 persoas. Os fondos son recadados destinaránse íntegramente á investigación oncolóxica. O 24 de maio terá lugar a cuarta andaina contra o cancro de Ribeira, organizada pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en colaboración co Concello. É unha andaina, bueno, que cambiou de data, que sempre se fora, as últimas 3 edicións sempre foran no mes de outubro, en outono, e agora temos aquí esta edición do 2025 no mes de maio. Animar a toda a poboación de Ribeira do Barbanza pois a acudir a esta andaina, porque é moi importante visibilizar a problemática do cancro, é moi importante tamén apoiar a Asociación contra o Cancro de Ribeira. Dende as 11 da mañá, as voluntarias da Asociación Española contra o Cancro instalarán un stand no Malecón de Ribeira, onde se poderán realizar as inscripcións de última hora e a compra de merchandising. Haberá tamén hinchables para os nenos e xa pola tarde unha exhibición de baile a cargo do colectivo Mimarte, previa á saída da andaina prevista para as 6 da tarde, que estará encabezada pola Asociación de Veciños de Carreira e Abraham Benítez, responsables de deseñar o itinerario. Como cada ano, a andaina servirá para homenaxear a veciños da localidade que son referentes en hábitos saudables. Serán este ano os deportistas Alex Vidal e Juan Ramón Millares. Alex Vidal porque abandona xa a súa carreira deportiva, porque xa ten unha idade e non pode seguir dedicándose ao deporte de alta competición. Para nós é un exemplo, un deportista olímpico con moitos anos de dedicación e con un nivel representando a Ribeira polo mundo inteiro e sempre con uns resultados extraordinarios. Queremos tamén homenaxear a outro deportista ribeirense por todo o contrario. Queremos homenaxear a un dos máximos colaboradores que temos, que é Juan Ramón Millares, Juanra, porque con 38 anos tamén se coloca no deporte de alta competición, ademais nun mundial con 3 medallas de oro, e sobre todo destacar que Juanra é un dos deportistas máis polifacéticos que temos en Ribeira. O prezo das inscripcións é de 5 euros para adultos e 3 para nenos. Poden realizarse no local da entidade ou na web en marchacontraalcáncer.com.
Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.